Ola, hoxe estamos aquí para facer unhas preguntas sobre o Camiño de Santiago. Alá vamos. Ola, podes presentarte? Ola, chámome Miguel Lomba González, teño 39 anos, son o pai da Inara e traballo nunha empresa de automoción. Vale, fixeches algunha vez o Camiño de Santiago? Si, fixeno dúas veces, no 2006 e no 2008. Como fixeches o camiño e dende onde o fixeches? As dúas veces fixeno desde Braga, Portugal, en bicicleta. Fostes con alguén? Si, fun con 4 amigos meus. Por que o fixeches? Porque un día xuntámonos os 4 e queríamos unha especie de viaxe en conxunto e pareceunos ben a idea e fixémolo. Gustaríache que eu o fixera? Si, gustaríame que o fixeras e máis, gustaríame ir contigo. Bueno, moitas grazas por responder a estas preguntas. Espero que o pasaras moi ben en aquel tramo. E adeus. Chao.